empezar. Bueno, buenos días a todos. Gracias por asistir a este acto da Copa de España de Ciclocross, ano 2021, este ano categoría internacional C1. Os ponentes destas jornadas serán José Alberto del Río Lorenzo, director de carreira da Copa de España, Juan Carlos Muñiz Nieto, presidente da Federación Galega de Ciclismo, Manuel González Martínez, diputado provincial, Daniel Benavides Alonso, xefe de servicio da Xunta de Galicia, e Agustín Fernández González, tenente alcalde do Concello de Pontevedra. Damoslle agora a palabra a José Alberto del Río Lorenzo. Bueno, buenos días a todos. Nada, como ben indicou Irene, chamo José Alberto del Río, son o responsable técnico do evento. Un pouco vos explicar as particulares do que o evento, que é o ciclocross neste caso. Só coñecedes aquí, levamos a 3 anos facendo probas de carácter cada vez máis creciente. Neste caso volvemos á Copa de España, pero neste caso subimos un escalón importante, que é chegar a facer unha proba internacional C1, que é un pouco o escalón anterior a poder optar a unha Copa do Mundo, un Campeonato de Europa ou un Campeonato do Mundo, non? As probas anteriores foran internacionais C2, ahora mesmo estamos no internacional C1. O circuito que temos, se mirar o último circuito disputado no Campeonato de España no ano 2020, non? 20, é moi similar a un recorrido de 3.200 metros, rápido, moi vistoso. A Illa das Esculturas realmente é un lugar, creo que excepcional para poder facer unha proba de ciclocross, pois ao final está tanto o parque que tocamos como as instalacións que temos son moi boas. Un pouco eso, é un circuito similar ao que na liña que vemos facendo. Vamos contar con unha participación estimada, actualmente temos 520 participantes, máis ou menos, dos cuales son a categoría internacional C1, proveñen de varios países. Actualmente creo que temos sobre 7 ou 8 países: Bélgica, Holanda, Portugal, República Checa, bueno, hai varios pintos. A importancia da C1 é grande, porque en España actualmente, pois solo esta temporada, que a máis anos hai, solo contamos con 3 probas dese tipo de categoría, vale? Os corredores estranxeiros móvense moito por todos os países buscando este tipo de probas, porque son as que dan puntos para rankings que despois compiten a nivel Copa do Mundo para situarlos en salida. Entón é importante, temos unha participación moi boa. Categoría femenina, por exemplo, ven unha vega que era unha de Rochov. En categoría masculina, por exemplo, vai participar o David Van Der Poel, que, bueno, por nome vos pode sonar os que son aficionados ao ciclismo, que é o irmán de Matthew Van Der Poel, que é un dos corredores actualmente de moda, puntero, mediático, que tamén fai ciclocross, o campeón do mundo de ciclocross. Non moito máis que reseñarvos. Estamos traballando en montar ese campeonato de Europa, que creo que estamos intentando con 2023. Entonces é un escalafón, eso, é a parte da participación ao final. O ser boa, ainda ganamos puntos porque o lugar é bo, e todo eso. En principio non vos teño máis nada que decir. Pregunto, non sei se veñe despois, non? Pois, dígame máis. Bueno, ahora pasamos o turno de palabra a Juan Carlos Muñiz Nieto, presidente da Federación Galega de Ciclismo. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Desde aquí agradecerles sobre todo a asistencia a esta ronda de prensa e, bueno, unha vez máis agradecerle ao Concello de Pontevedra as institucións que están detrás para que este evento poda ser posible. O Concello de Pontevedra, a Diputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia, a todas as institucións que fan que isto, que o deporte siga adiante, que o deporte de ciclocross siga, como ben decía antes, o técnico encargado, o directivo encargado de facer esta proba adiante, o director técnico desta proba, ir sumando e ir subindo para el escalón a escalón, peldaño a peldaño, para chegar a esa ansiada, esa proba internacional que todos queremos que sea ese campeonato de Europa, o vamos a solicitar esa candidatura para 2023-2024.
O ciclocross fai anos que chegou a Pontevedra, que se retomou en Pontevedra, porque non me quero olvidar que xa fai máis de 20 anos o ciclocross en Pontevedra era toda unha institución con esa gran prova que había xa a nivel internacional, que se facía en Monteporrillo, unha copa internacional. Fai anos que chegamos aquí a Pontevedra, a mano do Concello, para poder chegar a facer un que volvese o ciclocross a rodar estas bicicletas que temos aquí con estas características especiais para os corredores desta modalidade, pois chegarse aquí a Pontevedra e volvese a rodar na cidade de Pontevedra. Fai anos que fixemos unha Copa de España, 2 campeonatos de España seguidos que facían moitísimos anos, máis de 15 anos que non tiñamos un campeonato de España na modalidade en Galicia. Pontevedra colleu durante 2 anos consecutivos o campeonato de España unha participación récord ao este momento. Hai que destacar estes datos, máis de 200 deportistas que estiveron nas sillas de esculturas, retomando tamén esas probas directamente coa Copa de Galicia, coa Copa de España Internacional C2. Este ano estamos falando dunha C1 importantísima, que vai ser a previa tamén ao inicio. O próximo fin de semana comeza a Copa do Mundo en Waterloo, nos Estados Unidos, e moitos corredores van a acercar aquí a Pontevedra seguramente a sumar puntos para poder ter parrilla, ter ranking nesa saída da Copa do Mundo. Falaba antes o director deportivo, Alberto del Río, que probablemente vai estar aquí participando David Van der Poel. Tamén vamos a ter a un destacado que é español, a Felipe Ors, que falando con Felipe nos comentaba que probablemente vai a ser das únicas citas que vai a correr aquí, que vai a participar no calendario nacional aquí en España. Grandes deportistas top mundial, top 20, como ben falaba antes, van a estar aquí este fin de semana en Pontevedra. E a mí só me queda deciros, sobre todo, das gracias ao que fai que todo isto sea posible máis máis, que o Concello de Pontevedra, por a súa gran labor, a súa aposta por o deporte, en este caso o deporte de ciclismo, o deporte de ciclocross, a Diputación de Pontevedra, como a Xunta de Galicia, que sin eles isto sería completamente imposible facer. Eles son os grandes artífices e protagonistas de que isto sea directamente posible na cidade de Pontevedra, sobre todo no deporte que está por ele. Nada máis, dar vos as gracias a todos e convidar a toda a xente que se acerque este fin de semana a sillas das esculturas a disfrutar desta modalidade que, como ben decía antes tamén Alberto del Río, para mí, sinceramente, despois de visto o que vin en probas nacionais e internacionais, que tamén estuve en varios campeonatos do mundo, podo decirvos que Pontevedra é un lugar idílico, pero Pontevedra, o que hai as esculturas, é un estadio, un pabellón, un terreno de xogo para facer todo o que queramos e para darlle o pulo que queramos, sobre todo para facer esa ansiada Copa do Mundo, campeonato do mundo, campeonato de Copa, o que se quira facer en Pontevedra e sobre todo nas sillas esculturas para poder decirnos. Gracias, convido a todos a que este fin de semana podan disfrutar do mellor ciclocross mundial aquí na cidade de Pontevedra. Bueno, gracias Carlos. Ahora turno de palabra para Manuel González, diputado provincial. Buen día. En primer lugar, desde logo, para felicitar, para dar os parabéns á Federación polo traballo que facedes en pro do ciclismo, á Xunta de Galicia polo compromiso que ten con este tipo de probas, esta proba a nivel internacional, esta Copa de España, pues que desde logo desde a Diputación tiñamos que estar, non podía ser de outra maneira. Ao mesmo tempo, xa visto o nivel, pois claro, hai que vender a provincia, non só o Concello. O Concello, desde logo que o Concello como Pontevedra, que está apostando fortemente polo deporte, por este tipo de eventos deportivos que poñen esta cidade no mapa a nivel internacional e que ao mesmo tempo, pois, isto tamén é poñer a provincia. Por lo tanto, moitas grazas, Tino, pola túa labor ao frente desta Consellería de Deporte, trasladades tamén ao alcalde por este compromiso que tendes co deporte e cos eventos deportivos. Os eventos deportivos non son deporte de competición, non? Os eventos deportivos permiten tamén unha promoción no exterior que se fan, pois como ben decía, pois con 7 nacionalidades distintas, pois se vai trasladar todo o ben que se fai nesta cidade e todo o ben que se fai e todos os monumentos, paisaxes e todo o que podemos vender da provincia de Pontevedra. Entón, o deporte aquí nos une ca promoción turística, pero tamén ca promoción económica, non? Todas estas persoas que van a participar, tanto homes como mulleres, nestas probas, pois van a coñecer estes días esta bonita cidade e esta provincia, co cal estamos relacionando
a promoción turística, o deporte e tamén a promoción económica. Entón, desde as administracións, neste caso que me toca a mí, que é a administración provincial, pois temos que estar e temos que promocionalo. Por lo tanto, o noso compromiso é firme, é unha aposta potente por facelo en provincia, por practicar deporte, por esta promoción económica indirecta que nos trae a provincia e esta forma tamén de vender a nosa provincia no exterior. Ao mesmo tempo, tamén di a Consellería deporte e saúde, co cal, unindo todas estas 4 palabras, creo que o evento que se vai a realizar a través do ciclocross, pois, se o ven fora, eu penso que xa o Campeonato de Europa non o pensarán, vamos, en levar a outro lado, que penso que está garantizado. Así que vou seguir por esta liña, desde logo, co apoio da Diputación, vades a contar, e nesa mesma liña vamos a seguir traballando. Moitas gracias. Bueno, gracias Manuel. Ahora turno de palabra para Daniel Benavides, xefe de Servicio de Deportes da Xunta de Galicia. Bueno, pues bons días a todos, concejal, diputado, presidente da Federación, equipo organizador, Irene, y quería, bueno, casi se está cada vez que toca intervir detrás de un compañero, pues queda pouco a que decir. Quizás recalcar esa faceta importante de finalización económica que está claramente vinculada a un ano que é un ano para Galicia, e a Xunta de Galicia é un ano vencellado tamén a este sacodeo, traer a imaxe de Galicia, traer a dinamizar económicamente Galicia. 2 anos vamos a ter aí a oportunidade para estar dinamizando Galicia, pero tamén creo que é unha oportunidade tamén, e aí fan un chamamento tamén aos medios de comunicación e tamén a propia Federación para que aproveitedes para que este evento deportivo pode tamén servir para darle un pulo ainda máis ao ciclismo, o noso ciclismo galego, que necesita tamén destas de verse profesado aquí, que sirva tamén para que estes rapaces que podan ter a posibilidade de acercarse aquí a preto nosa, a ver como esas figuras do ciclismo pois están practicando un deporte onde eles tamén teñen a porta para poder iniciarse moitos deles, para poder ver que é posible competir unha proba organizada en os galegos onde temos a posibilidade de promocionar o deporte do ciclismo. As institucións temos a obriga de estar, non digamos que non é importante a labor nosa, pero é unha obriga, é a nosa obriga de estar a carón dos organizadores da Federación e que traballar de forma armónica para impulsar nestes momentos que os organizadores é un momento máis complicado, están desexando que acabe a roda de prensa, están desexando que empece a funcionar, porque ese é o momento peor. Este momento é o peor que tedes ahora mismo, é dicir, que pasa cando empeza, que non te ha pasado o tempo para que empece a competición. Repito, o máis importante a vos, os medios de comunicación, esa labor de promoción que podedes tamén facer para animar a que a xente acuda. Xa podemos estar dentro da normalidade, xa empezamos a estar dentro da normalidade e xa é unha ocasión. A última competición foi a última que se fixo aquí, creo que foi antes de que nos confinaran, foi a última actividade, así de gran evento que se fixo en Pontevedra. Pontevedra sempre é unha cidade que acolle eventos importantes, e o último pre-pandemia con importancia foi este. E entonces, bueno, pues tamén esperemos, vamos a desexalo, e creo que vai ser unha realidade, que tamén vai ser un evento que tamén vai a marcar eso, como decía Manuel da Diputación, pois cando vexan aquí esas imaxes de como se organizan as cousas, pois claramente pois non temos rival. Noraboa aos organizadores, a Federación, o Concello, a Diputación e a Xunta de Galicia, que sepades que seguimos tendo compromiso, sin duda, de acompañar estes eventos na súa realización. Moitas gracias. Gracias, Daniel. Para finalizar, vai entrar en turno de palabra Agustín Fernández, tenente alcalde do Concello de Pontevedra. Gracias, Irene. Buenos días a todos y a todas.
Bueno, claro, cando falas de último xa queda pouco que decir, e ademais neste tipo de eventos, neste tipo de rodas de prensa, un suele repetirse bastante. A mí hasta me dá un pouco de pudor, porque, claro, sempre digo o mismo, non? Sempre digo que se hai unha cidade galega vinculada ao deporte, esa é Pontevedra. E ademais cunha capacidade de xestión e de organización absolutamente contrastada. Por tanto, creo que somos unha cidade que decidiu no seu momento apostar por traballar na mellor da actividade física das persoas e tamén apostar por eventos de alto nivel en varias direccións, ¿no? Evidentemente en a dirección de visibilidade da competición, en unha dirección destinada a fomentar e a incrementar a actividade económica, que evidentemente é un elemento fundamental, como decía Manuel anteriormente, ¿no? Este tipo de eventos generan unha actividade económica na cidade pues, moi importante. Vamos a ter aquí a máis de 500 corredores e corredoras, máis a xente que os acompaña, o cual vamos ter un fin de semana onde os hoteles e a hostelería e a restauración da cidade vai a poder disfrutar da presencia de moita xente de fora de Pontevedra, o cual tamén é importante. E logo tamén ten outro elemento fundamental, que é axudar a fomentar a actividade física. Para que haxa campións, para que haxa xente destacada, é necesario que haxa antes unha base, unha masa crítica da que poidan salir, ¿no? E traer eventos de alto nivel é unha forma de potenciar e de fomentar que un deporte se vaya asentando na cidade. As bicicletas aquí en Pontevedra son casi unha religión. Aí non diría que tantas bicicletas como habitantes, pero desde logo hai moita bicicleta de todo tipo. Somos unha cidade que pouco a pouco nos últimos anos nos fomos vinculando co mundo da bicicleta para pasear, para andar, para desplazarnos e tamén para facer deportes. E nesa línea, o Concello de Pontevedra empezou tamén a traballar nese mundo da bicicleta con probas como, por exemplo, a 4 picos, que xa é unha prova que está establecida no calendario e que é unha prova de referencia no ámbito estatal e incluso internacional. Nós, cando decidimos apostar por algún tipo de evento, de actividade, o facemos sempre pensando no futuro. Non nos gustan demasiado as cuestións e as probas de carácter aislado, ¿no? Nos traballamos pensando sempre en generar actividade de cara ao futuro. Cando decidimos entrar no mundo do ciclocross, no mundo da bicicleta, fixémoslo coa idea e coa esperanza de poder chegar a acabar alguna proba de carácter internacional, algún campeonato de Europa ou incluso máis, ¿no? E para eso tivemos que ir subindo escalóns. Este é outro escalón máis que estamos subindo, outro peldaño máis que estamos subindo para no futuro poder optar a probas de carácter europeo. Aquí xa se anunciou por parte dos que mí que a idea é esa. A idea é tratar de convencer a Federación Internacional, porque creo que a Federación Española e a Federación Galega están bastante convencidas de que Pontevedra é capaz de organizar probas de moitísimo nivel. Témolo feito en outros deportes con garantía de éxito e tamén creo que temos capacidade para organizar o ciclocross, básicamente porque ademais tanto a Federación Galega como a Federación Española teñen un equipo de traballo nese sentido moi bo e quero perdoarlle aquí o meu agradecemento por o seu traballo porque nos facilita moito as cousas. Por lo tanto, esta é unha prova importantísima por moitas cousas, tamén porque nos abre as portas para poder optar a probas de carácter europeo e quen sabe si todavía máis, ¿no? Porque non nos poñemos moitos límites a hora destas cousas. E porque en Pontevedra a bicicleta, o mundo da bicicleta, como digo, ten un tirón especial, incluso con equipos afincados en Pontevedra que son referentes no panorama nacional, incluso equipos femeninos, o cual di moito da capacidade de tracción que ten a bici en Pontevedra. Eu quero agradecer tamén a participación dos resto das administracións, tanto da Xunta de Galicia como da Diputación Provincial, porque a colaboración e as sinerxias que podemos xerar entre todos favorecen e facilitan as cousas, ¿no? E
e fan posible que estes eventos se celebren en Pontevedra e tamén transmitir, evidentemente, que temos unha cidade magnífica para vivir, unha cidade magnífica para pasear, unha cidade magnífica para coñecer e un circuito que probablemente, igual metir un pouco a piscina, pero haxa poucos en Europa tan bonitos, tan fermosos e tan implicados dentro da cidade como o circuito onde se vai a correr esta prova. Creo que eso pode ser tamén un elemento máis a ter en conta a hora de optar a provas de máis importancia, nas que esperamos contar, estamos seguros que contaremos co apoio do resto das administracións, o cual se quero agradecer de antemano. E por a miña parte, nada máis, indicar que a prova vai se desenvolver seguindo todos os protocolos, que animamos a xente que se acerque ao circuito e que o faga con prudencia e con sentidiño que están facendo sempre que hai un evento, o cual tamén quero agradecer e esperar que sea unha xornada de bo tempo e de éxito, nada máis. ¿Alguna pregunta? Nada, un poquillo para ver después de estar pensando en los campeonatos de Europa en 2023, saber un poco creo que existe la Federación Internacional para poder hacer un tipo de todo. O turno Bueno, pues nada, lo que me falaba, porque decíamos entre todos, no, tenemos que ir paso a paso, peldaño a peldaño. Primero foi pues, ese campeonato de España, esa experiencia organizativa que tenemos que ir acabando con estas pruebas. Un AC2, Copa de España, ahora o peldaño, o último peldaño, esta internacional, donde ademais vamos a ter pois, unha gran participación por esos deportistas que previa tamén coincide coa inicio da Copa do Mundo do próximo fin de semana, pois que van a vir aquí a Pontevedra para ganar esos puntos, porque tamén nos olvidemos que, o sea, o ciclocross galego, aparte de Pontevedra, que este próximo fin de semana temos dúas provas internacionais, unha C1 en Pontevedra e o día seguinte en Marín temos unha C2, por seguinte, os deportistas este fin de semana que se van a chegar aquí a Galicia, a provincia de Pontevedra, van a ganar moitísimos puntos nesta participación en dúas provas internacionais. Vai moi poquinhas a nivel nacional, como C1 e C2, moi poquinhas, C1 como ben dicía Alberto son 3, e C2 hai moi poquinhas, o sea que... Vale, digo que hai, perdón, a costume xa. Entón, hai moi poquinhas provas desas características para recoller puntos para a Copa do Mundo. Con esta prova, directamente vamos a dar o escalón. Vamos a pasar o escalón, vamos a pasar o corte e podemos optar xa a calquer prova. Copa do Mundo, Campeonatos de Europa, Campeonatos do Mundo. Aquí intentouse xa o antigo alcalde, o San Colores, o alcalde, perdón, de intentar ir a calar un campeonato do mundo, pero estamos falando de fechas de 28, 27, 28, 27, 28, e sin ninguna garantía de poder chegar a ese campeonato. Entonces, está aí eso, pero vamos a por o campeonato de Europa, que é moito máis atractivo tamén a nivel participativo e tamén a nivel que quere esta cidade, ¿no? De poñer a valor a provincia, de poñer valor a cidade, sobre todo pois, o sector da hostelería, o sector da restauración, os hotéis, pois estamos falando de un campeonato de Europa, ten máis de 500 deportistas, un campeonato do mundo, pois alberga sobre 200 deportistas, máis de 500 deportistas de todas as cidades, porque aparte ten desde cadetes hasta grupos de idade, familias, pois, bueno, é moito máis atractivo para, a nivel participativo e a nivel impacto económico para a provincia que é un campeonato de Europa que é unha Copa do Mundo ahora mismo, por eso tamén vamos a estar con o espectáculo para chegar a esa prova. Seguindo un pouco a línea deste tema, non sei como está a tramitación e que plazos se manexan un pouco para coñecer, porque claro, estamos falando de dos cosas, estamos falando de posibilidades de 2023 e 2024, entón, bueno, non sei. A candidatura está aí, posibilidades hai, aparte nos interesa los 23 e 24, por 2 anos consecutivos, xa non só presentamos unha, presentamos xa para que nos den que se poña a valor que aquí sí que temos que tratar estas cousas, non? Ahora mismo creo que estaba firmado en Francia por 22, creo que vai ser para Francia, el 23 e el 24, posiblemente hai que ver o resto das candidaturas, pero que está en xeo Meranosa, hai que esperar, porque tamén recientemente acaba de ser as eleccións na Federación Europea de Ciclismo, vale, sigo como presidente, e tamén na Federación Internacional acabamos de ser as eleccións fai escasas semanas, previa que onde se presentou unha candidatura ao francés outra vez que se aprobou durante unha legislatura máis, o sea que todo isto está moi recente todo, ahora se van plazas para os calendarios, presentacións, o que son todos os estudios e posibles revisións e aprobacións das candidaturas. Pero pensamos isto mellor, non sei se tedes un horizonte de antes de final de ano, coñecer xa por exemplo 2023 ou... Tenemos algo directamente, pero hasta ahora non tenemos nada definido probablemente. Hai que pasar a esta tempada de ciclocross, e antes de que se acabe esta tempada de ciclocross, as Copas do Mundo que pasaron de 9 a 18 Copas do Mundo, pois a ver como sai. Pero bueno,
destacar tamén o apoio do Concello de Pontevedra. O sea, esta prova que temos aquí, gracias ao Concello de Pontevedra, as asociacións, como decía antes, sería imposible poder sacar unha prova destas características. O sitio, o entorno é fantástico, pero tamén ter un Concello que está involucrado, que está volcado a este tipo de eventos, pois iso agradece tamén e facilita moitísimo todas as cousas. Este ano en Galicia temos 17 probas de ciclocross, non hai nunha comunidade no territorio galego ou no territorio nacional que teña un calendario con 17 probas, post-pandemia, o sea, despois da pandemia, que en plena pandemia 17 probas, e o ano pasado tuvemos 6 probas da Copa de Galicia, ranking tamén nacional, e tampouco houve ninguna comunidade que tuviera un calendario tan extenso xa en plena terceira onda que tuvemos o ano pasado. Isto creo que hai que poñer o valor, sobre todo, e destacar esa gran esforzo que se está facendo de todas as administracións con estes protocolos, donde a propia Federación Galega de Ciclismo e a Xunta de Galicia pues saben este na cuarta edición deste protocolo de revisión do protocolo. Pregunta para el director deportivo. Se ha hablado del circuito mixto de Cirrel, se ha hablado ahora de Villarreal, qué características tiene, háblanos un poco del recorrido. A ver, o circuito de ciclocross normalmente o factor máis cambiante é o tempo, o sea, a climatología. Entonces, depende se nos chove, se vai seco, pois cambia moitísimo, pero neste caso dá no sol, que parte que dan calor, o cual será un circuito moi rápido de Prado, será un circuito moi rápido de probablemente alrededor de 10 voltas, a categoría masculina. Así, obstáculos complejos, simplemente os típicos troncos que vai ter, unha zona que hai de escaleras na parte de, non sei explicar mal, onde está a Universidade si onde está a Galiña Azul, na parte de atrás de Galiña Azul, vale? Ali que é unha ladera que está, máis a ladera que vai hacia a meta, pero bueno, a ladera que vai hacia a meta no tema o ser o tempo soleado, pois bueno, a dificultad técnica perde moi grande, iso gana moito cando hai humedad, o frío, pero bueno, a previsión é iso, vai ser un circuito moi rápido, de moita velocidade. Eu creo que vai ser bonito para o espectador, porque ao final mirar a esta xente tan rápido é bonito, sabes? Ao final, cando hai moito barro é bonito, porque, bueno, hai esas famosas fotos bonitas, esas imágenes, pero cando realmente miras a esta xente rodar a mellor con unha reta de Prado a 50 por hora, pois tamén é bonito. Mira, se a xente deste nivel vai moi rápido, entonces faixe caro. A nivel técnico non é como aí as esculturas ten unhas características planas, vale? Non ten grandes dificultades. A dificultade só intentamos buscar en zonas moi concretas, na ladera da Galiña Azul, tal, e o resto suele ser de velocidade, alguna curva, pero este ano a previsión de chuva, outros anos choveu, foi espectacular, pero este ano non parece que tal. Sobre o momento, non sei se podes confirmar o horario das carreras sobre a xente. Sí, de memoria, non sei, pero as élites noche ás 11:30 e 12:30, esa sí, así. 11:30 e 12:30, 11:30 son élite sub-23 e junior femenino, porque a nivel internacional as juniors son o mismo que as élite, e ás 12:30 son as élites sub-23 masculino. Bueno, si, as 10 é junior, pero pregunto máis élites, pregunto máis categorías élites. As 10 é junior antes, que a categoría junior tamén é internacional. Las categorías internacionales son por la mañana y son la primera juvenil masculino a las 10, luego a las 11:30 entrarían las élites sub-23 y junior femeninas y luego a las 12:30 los élites masculinos. Os paso el horario de todas formas. Nota sí que deportista. Bueno, Bueno, voy a dar a todos.